mozo capitán. A ver, de niño de rey, de mozo capitán. De casado burro e de bello can. De casado burro e de bello can. Que non sabe? Os máis pequenos da casa tamén celebraron o San Xoán en Taboada. Na tarde do domingo, os cativos reuníronse para pasalo ben esta noite meiga que se celebrou na vila. Primeiro xuntáronse no parque, vestidos para a ocasión para facer xogos e actividades. Despois disto, entre todos, acenderon unha pequena fogueira coa axuda dos maiores e recitaron algúns conxuros, para rematar a noite bailando e pasando en grande. Quedan con as imaxes desta noite meiga taboadesa organizada pola Asociación Cultural O Carballo. Thank you.